Señoras e señores, en breves instantes dará comezo a gala. Rogamos desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da ceremonia.
Informámoslles de que a gala xa rematou. Agardamos... Señoras e señores, en breves instantes dará comezo a gala. Rogamos desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da ceremonia. Señoras e señores, en breves instantes dará comezo a gala. Rogamos desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da ceremonia.
Señoras e señores, en breves instantes dará comezo a gala. Rogamos desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da ceremonia. Señoras e señores, en breves instantes dará comezo a gala.
Rogamos desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da ceremonia.
Boas noites e boas festas, o Grove. Que bonito e que especial é ver nestas datas, bueno, ahora mismo non o beso, pero sei que está cheo de xente e de xente moi elegante. Que se note que hoxe estamos celebrando unha desas galas das que imos disfrutar e que esperemos que sea unha destas actividades culturais que chega ao Grove para quedarse, porque como acabamos de comprobar, arrancamos unha noite que promete ser máxica. Unha noite como todas estas festas que estamos a celebrar aquí no Grove, o Nadal. Acabamos de abrir este concerto cunha peza magistralmente representada pola banda de música do Grove. A peza era O Danubio Azul, de Johann Strauss. Así que, se me permitides, vou vos volver a pedir un fuertísimo aplauso para todos estes artistas. Esta é unha desas cancións que en todos os repertorios non poden faltar. E aquí tiñamos que abrir esta ocasión como se merece, con este tema de Danubio Azul. Porque esta peza que acabamos de escoitar, esta noite vou vos decir que direi algunha anécdota ou algunha pincelada acerca de todas as cancións e todos os temas que vai a tocar a banda de música do Grove. Pero esta, O Danubio Azul, máis alá das imaxes bucólicas que nos podan vir á cabeza cando escoitamos Danubio Azul, está bastante alexada da realidade. Porque Danubio Azul chamas así porque na Segunda Guerra Napoleónica un escuadrón vestido con casacas azuis afogouse no río Danubio. E por eso os veciños e veciñas, me imagino que cando veron pola mañán o Danubio, vírono pintado de azul. E por eso o tema. Pero máis alá das anécdotas, todos estamos de acordo en que este é un tema mundialmente recoñecido. É un tema que a día de hoxe é un himno en Austria. E, como me decía o director, é o vals de todos os vals. Antes de continuar, quero que me permitades contarvos unha cousa. Porque todos os músicos e todos os artistas que van a pasar esta noite por enriba de este escenario que temos aquí, no auditorio do Grove, vannos a divertir e vannos a emocionar. Pero, sobre todo, o que van a facer é poñer en valor o increíble talento musical que temos no Grove. Porque fai uns anos este auditorio era unha utopía. E incluso había xente que decía que este auditorio era moi grande para o Grove. Pois, vadesme permitir decir que este auditorio é pequeno, porque se temos que reunir todo o talento que temos no Grove, farían falta 4 auditorios como este. Estamos a piques de fechar este 2023 e que mellor maneira de facelo que con un concerto de Nadal que está inspirado nun dos mellores concertos que podemos atopar por o mundo adiante, que é o concerto de Ano Novo de Viena. Pero nós, os mecos, sempre nos gustou marcar un pouco a diferencia, non? E se en Viena, o 31 de decembro de 1939, xa fai máis de 80 anos, se non me equivoco, 83 ou 84, se celebrou por primeira vez este concerto, este famoso concerto. Nós aquí no Grove, hoxe, o que imos é sentar as bases para que dentro de 100 anos este concerto sexa unha tradición no Nadal e sexa unha referencia non só no Grove, sino en toda a comarca do Salnés. E vadesme, se en Viena este concierto está retransmitido para todo o mundo cunha audiencia de 1.000 millóns de persoas repartidas en 54 países ao longo do planeta, nós hoxe no Grove imos ser máis humildes.
E con o streaming que estamos a ter aquí, esperamos chegar a cada casa, a cada fogar, a cada rincón do Grove, para que todos e cada un dos veciños e veciñas que temos no noso pobo poida disfrutar desta inigualable actuación que temos preparada. Para esta primeira edición do concerto de fin de ano do Grove, acabamos de comprobar que arrancamos por todo alto. Pois agora imos a seguir no mesmo nivel e a nosa banda estará acompañada polo coro infantil e polo coro da coral polifónica da Cofradía de Pescadores de San Martiño xunto cos alumnos da Escola Municipal do Grove. Así que, por favor, un fuerte aplauso para eles e que continúe o espectáculo.
Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con qué bailaches, bailé con mi amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. No currada Carolina, no entre a carro pechado. La máis entra Carolina, o seu cocho colorado. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quién bailaches, bailé con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Con meu amor, Carolina, non volvas a bailar porque te llevas la saya e moi mala de baixar, moi mala de baixar, moi mala de Cando vos dicía ao principio que no Grove temos talento, era por algo. Pero, mellor que o talento que temos é, como acabamos de comprobar, o talento que está por vir. Estes dous temas que acabamos de escoitar, o primeiro deles é Celtic Child, unha composición adicada a todos os nenos e nenas e que resalta o mundo e a vida dos mesmos en tres partes. E foi interpretado de maneira maxistral pola alumna de canto da Escola Municipal de Música do Grove, Martina Castro. Por favor, fuerte aplauso para ela.
A segunda das pezas era unha da nosa terra, lembrando a Fuxan os ventos, unha obra que en palabras do propio compositor, que hoxe temos a suerte de que está aquí entre nós, entre o público, escribiuna motivado polas poucas ou casi inexistentes partituras para coro infantil e bandas de música en galego, motivo polo cal o autor decidiu realizar unha serie de instrumentacións e armonizacións de temas de Fuxan os ventos. E estaremos todos de acordo, un dos grupos máis representativos da cultura do noso país. Así que é unha honra para nós que nos acompañe esta noite o compositor. Así que vou pedir que se levante e darlle un forte aplauso a Xosé Carlos Seráns Oliveira. Maestro, moitísimas gracias, maestro. Nos agora imos a continuar e imos a facelo con algo diferente, porque nesta ocasión a banda estará acompañada pola bailarina tamén do Grove, Loli Vázquez. Adiante.
Como acabamos de comprobar, as palabras sobran cando cos propios feitos é máis que suficiente. Fantástica interpretación da banda e increíble posta en escena de Loli Vázquez para representar este vals composto en 1938 por Dmitri Shostakovich e chamado The Second Waltz. Dixenvos que vos iba a contar ao largo da noite algunha pincelada, algunha anécdota das cancións dos temas que estábamos escoitando. Pois este, curiosamente, é unha peza que, segundo contan, o autor podería haberse inspirado nunha melodía que escoitaba tatarear os nenos e as nenas españois evacuados a Rusia durante a segunda non, xa non chegou con unha, durante a Guerra Civil. E a canción preguntaredes vos, e como se chamaba a canción na que un ruso pudo haberse inspirado para compoñer esta melodía? Pois era unha canción popular que se chamaba Yo te daré café. Como vedes, a música está chea de anécdotas, pero nós non temos tempo para todas. Así que agora imos a continuar e acompañará a banda de música do Grove unha das mellores voces soprano que temos aquí no noso pobo. Vou pedir un fuerte aplauso para a Xove, pero xa con unha amplia e dilatada carreira e experiencia no mundo da música e do canto, Clara García Dorado.
Increíble a banda de música que temos no Grove e maravillosos os acompañamentos que estamos a presenciar nesta velada. A primeira peza que escoitamos na voz de Clara García era Habanera de Carmen, unha área pertencente á Ópera Carmen, e que é un canto de amor rebelde que compuxo Georges Bizet no ano 1875. A continuación, a seguinte peza da que pudemos disfrutar era La leyenda del beso, unha balada romántica que fala da dependencia, no amor, do medo ao abandono e da toxicidade das relacións que pasan do amor ao odio. Unha peza que se compuxo no 1924 e que podría estar vixente a día de hoxe. E foi escrita por Reveriano Soutullo e por Juan Bert. Nun bo concerto que se precie non pode faltar unha peza do italiano Giuseppe Verdi. E neste caso pudemos disfrutar de Nabucco, unha canción que se chegou a converter en todo un himno non oficial para os italianos e italianas que anhelaban a independencia do seu país cando se escribiu polo 1841. E para finalizar este bloque de 4 cancións que escoitamos, podemos volver a disfrutar da maravillosa interpretación da bailarina Loli Vázquez, da banda, representando e disfrutando con eles dun medley boleros, unha serie de famosos boleros arranxados por José Molina. Nos agora imos a continuar e o vamos a facer con unha sorpresa, que realmente non é unha sorpresa porque todos os que tedes o programa adiante sabedes quen vai vir a actuar con nós. Pero sorpresa non, o que é unha maravilla escoitalo. Porque agora vai acompañar a banda de música do Grove un dos mellores gaiteiros que hai en Galicia e que nós temos a suerte de poder decir que é do Grove, do noso povo. Así que, con todos vós e acompañando a banda de música do Grove, Pedro Magariños.
Viva la vida sempre é un tema que é interpretado pola banda do Grove sona moito mellor, pero que decir da fantástica interpretación de gaita de Pedro Magariños. Ademais, dunha das pezas que aquí no Grove podería estar considerada como un emblema do noso povo, porque o nome é Alborada do Grove e está composta en 1957 por Francisco Landín Pazos. E xa o que vos decía ao principio da noite, que iba a contarvos anécdotas, a composición deste tema a Francisco Landín Pazos valeulle para lograr unha das primeiras centolas de ouro que deu o noso concello. Entonces, non podría non estar nunha gala como esta. Así que nos encaramos xa a recta final deste concerto deste concerto de fin de ano, no que espero que estedes a disfrutar, igual que estamos a disfrutar desta banda da cá. E queremos poñer o punto e final o 2023 e darlle unha benvida o 2024 como merecemos todos os veciños do Grove. Pero, antes de despedirnos, gustaríame resaltar e agradecer, xunto con todos vos, o traballo de 3 persoas sin as que todo isto que vemos hoxe aquí nada hubiese sido posible. Así que, se me axudades, vou pedir, en primeiro lugar, un fuerte aplauso para a directora da Coral Polifónica da Cofradía de Pescadores de San Martiño do Grove e profesora de canto na Escola Municipal do Grove, Josefa María Dorado. En segundo lugar, gustaríame tamén pedir un caluroso e cariñoso aplauso para, eu penso, que un dos mellores e máis polifacéticos músicos que deu o Grove e que a día de hoxe temos a honra de que sexa o director da Escola de Música Municipal do Grove, Carlos Ouviña. E agora, en último lugar, non menos importante, por suposto, a parte desta fantástica banda que temos no Grove, vou pedir un especial aplauso, un aplauso moi, moi forte, porque eu quero que todos xuntos recoñezcamos e valoremos o traballo que está a realizar e a desempeñar o director da banda de música do Grove, Víctor Fernández. E, agora sí, antes de que se despida a banda de todos nós, vou pedir que suba a este escenario para decir unhas palabras o alcalde do Grove, así que vou pedir un fuerte aplauso para o rexedor local, José Antonio Cacabelos. Moi boas noites a todos e a todas. Moi brevemente, subo a este escenario para explicarlles un pouco como xurde o concerto de fin de ano que hoxe estamos vivindo, estamos experimentando e, polo menos eu personalmente, dun xeito emocionando, estou disfrutando moitísimo. Este luns vai a facer exactamente un ano
que primeiro de ano de 2023, preparando a mesa da comida, os que xa non salimos en fin de ano, pois poñemos Televisión Española e aí estaban botando o concerto da Ópera de Viena, o concerto de primeiro de ano de todos os anos, que xa é un clásico. E en un momento do concerto se me ocorre gravar co teléfono 30 segundos e mando yo a Carlos Oubiña. Contestoume un minuto, estou no vendo, o que significa que Carlos Oubiña tampouco sale pola noite o fin de ano, ou viña de reenganche, que todo pode ser. E cando botaban unha das pezas onde sempre pechan os concertos, que creo que vamos a escoitar en breve, que é a Marcha Radetzky, volvinlle a mandar un vídeo e dixen: o gallá, un día fagamos isto no Grove. E Carlos, ao minuto, me contesta, me di: por supuesto. O que quere dicir que Carlos Oubiña, cando se lle mete algo entre cella e cella, vai adiante si ou si. Pasaron unhas semanas, posiblemente 2 meses, un día me chega polo despacho e me di: José, estamos montando a banda de música e este ano facemos o concerto de fin de ano. E digo eu: home, bastante atrevido, moi osado, pero os que coñecedes a Carlos Oubiña, el non existe no seu vocabulario. Polo tanto, hoxe aquí estamos celebrando isto. Estamos celebrando unha festa de fin de ano que queríamos ofrecerlle a todos os veciños e veciñas do Grove con esta emoción, con esta sensibilidade, con esta calidade. E eu quero agradecerlle a todos e cada unha das persoas, homes e mulleres, rapaces e rapazas que están en riba deste escenario, por facernos vivir desde logo un momento inmemoriable para unha vila como Grove. Un auditorio, hoxe estamos aquí 498 persoas disfrutando e por streaming en directo, e despois, como se colgará e quedará grabado, pois espero que moita xente. E para unha vila como Grove creo que hoxe desde logo é un día histórico, é un día moi importante. Polo tanto, o meu agradecemento a todos vós, todos os que conformades e estades encima deste escenario. E por último, lles quero dicir que, bueno, hai un pequeno fallo, un pequeno erro, tampouco pode ser eso, que o único culpable son eu, polo tanto asumo, porque agora, ao acabar este concerto, queríamos rematar con un pequeno brindis. O que pasa é que, bueno, hai pequenos, a logística da sala non nos permite, e o que queríamos era compartir con todos vostedes unha copa de champán. En todo caso, me van a permitir que apele a que fagamos todos un exercicio de imaginación. Imaginemos que ahora mismo temos todos unha copiña de champán na man e só me queda decirlles que pasen un feliz ano, moi feliz ano, e que lles desexamos o mellor para este 2024. Sexan moi felices e que o disfruten. Moitas gracias e boas noites. Y tras estas palabras do alcalde José, ahora sí, vamos vos volver deixar disfrutar coa fantástica banda de música do Grove e cos coros da Coral Polifónica da Cofradía de Pescadores de San Martiño do Grove. Adiante, maestros.
Gracias a todos e a todas por vir. Moitísimas gracias a todos os veciños e veciñas do Grove por haber asistido a isto que, como vos dicía ao principio, esperemos que dentro de 100 anos sexa unha tradición de Nadal no Grove e sexa unha referencia non só aquí, sino na comarca do Salnés. Vou pedir xa para finalizar, xa non pido nada máis, salvo que teñades unha boa entrada no 2024, que entren Pedro Magariños, Loli Vázquez e Carla, que tamén andaba por aí, e se non, por favor, que veñan. E un último aplauso fuertísimo para estes máis de 120 artistas que estuveron hoxe con nós e que se merecen unha gran ovación do Auditorio do Grove. Moitas gracias por vir e vémonos o ano que ven. ¡Feliz 2024! Enhorabuena.